No transcurso do pleno ordinario celebrado este mediodía, a Corporación Provincial aprobou o primeiro Plan Estratégico de Estradas, que contará cun investimento de 210 millóns de euros ata o 2029. Trátase dun instrumento pioneiro para planificar e modernizar a rede de estradas provinciais, conformada por 421 vías e máis de 2.000 km de lonxitude. Dado o alto volume de tráfico que soportan, con máis de 400.000 vehículos diarios, un dos principais obxectivos do plan é incrementar a seguridade, tanto do tránsito rodado como peonil, así como mellorar a conservación das vías, apoiar o desenvolvemento do rural, mellorar a infraestructura para o transporte público e incorporar as novas tecnoloxías á xestión da rede viaria. O plan, cunha vixencia de 5 anos, parte dunha radiografía da situación actual e establece varios eixos de acción. Un deles baséase na necesidade de racionalizar a rede viaria, xa que 239 estradas transcorren por un só concello e máis dun terzo teñen unha lonxitude inferior a 1 kilómetro. A Deputación xestiona numerosos treitos de estrada que na práctica funcionan como rúas nos centros urbanos, polo que son susceptibles de ser transferidas aos concellos. Algo similar acontece cos tramos que conectan vías autonómicas ou enlazan con outras provincias, que deberían ser competencia da Xunta. Outro dos obxectivos é a transformación digital mediante sistemas de intelixencia artificial que permitan diminuir os erros de deseño e coordinación das obras, así como aumentar a información disponible para acondicionar as estradas en función do seu uso e estado real.